Ola, son Alberto Vázquez e estou hoxe aquí na Filmoteca para presentar a miña última longametraxe de animación, Decorado. En realidade, esta historia ven como dunha serie de historias curtas de cómic que eu fixen alá polo ano 2012 e que no ano 2017 adaptei a curta Decorado. Entón, bueno, a curta foi moi ben e tal, pero eu estaba facendo outras cousas e coñecín a Xavi Manuel, que é o co-guionista desta longa, e xuntos nese momento pensamos que era boa idea facer unha serie de animación para adultos. Entón escribimos unha memoria, tramas, persoaxes, e bueno, a serie era como moi difícil de que saíra adiante, entón pensamos, pois todas estas ideas que expandimos, asimos meter pois nunha longa, e como eu xa fixera outras dúas longas antes, pois era factible e se fixo así. Eu o que fago é traballo coa fantasía para falar de temáticas ou preocupacións actuais. Neste caso, en Decorado, pois é un pouco o sistema de control que ten a sociedade hacia o individuo, as redes sociais, a inteligencia artificial, que é a realidade, se os amigos son de verdade, non? Ten unhas preocupacións existenciais que son moi do noso tempo, non? Traballo con ese contraste entre debuxos animados como infantís para falar de temáticas ou problemas actuais. Veño debuxando dende hai moitos anos, máis de 25, entón levo desenvolvendo unha maneira de debuxar, un tipo de persoaxes, non? Que lembran un pouco as contos infantís, o underground americano, os dibuixos animados clásicos do inicio de Disney, esos animais antropomorfos que son así universais e que non teñen un tempo nin un lugar, pertencen aí ao noso imaginario colectivo. Entón, bueno, traballo desa maneira, con ese tipo de persoaxes, con ese tipo de contraste, é unha mestura de moitas influencias. Ti podes chegar a facer cousas que non podes facer en imaxe real, por eso fago animación, non? Porque é un propio medio para contar historias. Sí que está claro que, bueno, as miñas pelis, que son pelis bastante oscuras, funcionan un pouco así como o caballo de Troia, non? É dicir, parecen que son dunha cousa e logo falan de outras cousas. Eso é moi interesante, porque pillas o espectador como coa garda baixa, non? A min sí que me interesa sempre como falar das injusticias sociais en xeral. Sempre son persoaxes, bueno, que están quebrados, que están en crise, e sí que me interesa reflectir os problemas da nosa sociedade. As filmotecas teñen unha importancia fundamental, especialmente a Filmoteca de Galicia. Para min foi moi importante, porque claro, son daqui de Coruña, e cando tiña 17, 16 anos non había ningunha maneira de ver pelis de cine de autor que non fose na Filmoteca. Non había internet, non había streaming, entón era vir aquí a estudiar cine. Paseime unha década da miña vida vindo bastante aquí, entón é moi bonito como volver aquí, agora como director, presentar a miña peli, non? É algo como cíclico e moi bonito.